Os que me seguides xa sabedes que hai algunhas cousas polas que eu teño máis debilidade e que disfruto máis con elas e bueno, unha delas son Fervenzas, os muiños me encantan porque están dentro dun entorno natural sempre impresionante, a maioría das veces virxen, non? E outra das cousas que me apasionan é o legado que nos quedou de fai centos ou miles de anos. Nela, pois, os castros, petróglifos, ou ben, neste caso, os soterramentos, non? Estes que estaban escavados en rocha, en moitos sitios, non? Xa viviades moitos sitios, moitos artegos destes. Hoxe estamos en Marzán. Marzán é un lugar do Rosal. E aquí hai dous enterramentos. Posiblemente houbera máis. Estos tipos de enterramentos poden datar seguramente do siglo V, siglo VI. Xa choveu, 1500 anos. Serían emeritorios de algunha xente, algún asentamiento que había por aquí ou persoas destacadas da colonia que houbera. Aquí se fala xa de que houbera un asentamento romano, aparecen unhas salas romanas dedicadas a Mercurio, o sea, que estamos falando de 2000 anos de historia atrás. Aquí hai estes dous enterramentos. Ali ao lado temos unha capilla, o sea, que o lugar dese culto pagán que houbo foi cristianizada, agora hai unha capela dedicada a San Vicente e unha das curiosidades destes artegos é que un deles ten un orificio, vedes que ten un orificio de desagüe. Eu lín algún día, non sei o riguroso da opinión do que escribeu, de que algún destes eran para emeritar, en cierto modo, xente que estaba viva, se soterraba durante unhas horas, un tempo, se lle puñía lousa, esta persona alá quedaba cos seus pensamentos ata que o abrían, este home salía e vaite ti a saber o que pasaría pola súa cabeza. E cos buratos eran para que non se acumulara auga se chovía e que este home morrera afogado. Home ou muller. Eu li en algún sitio, chamou moita atención. Falaba, creo que incluso Fray Martín Sarmiento falaba de un que houbo na illa de Tambo. Sí, alá nos tiempos cando San Frutuoso fundou alá o mosteiro. Falaremos un día del, porque eu boteime varios días buscando o Sartego e o Sartego non apareceu, aunque a descripción de Fray Martín Sarmiento é rigurosa, coincide todo, menos un cacho que unha construcción militar posterior, o mellor arramblou co ele. E aquí está, Marzán, no Rosal, ao lado da capilla de San Vicente, os Sartegos. Ala, xa vos din a vara, pero gracias por estar aí, por acompañarme, e tamén perdón por se eu non son o riguroso que debería de ser unha persona que falan destas cousas, pero bueno, eu así o leo, así o conto, e tamén se non fixen ben ou non sei comunicar é outro tema. Do outro contei ni máis ni menos o que leín, o que me contaron ou incluso o que pon aí nuns paneles informativos. Deixo-vos. Ala, hasta logo. Sartegos de Marzán.